os incendios son sempre un drama para nós, pero, dende logo, para os animais, non? Sí, son un grave problema para eles porque eles non poden fuxir, nin nadie mira por eles. Entón, pois, é máis estes animais que nin voan, nin teñen forma de sair correndo. É un atentado directamente contra a biodiversidade dos lugares, non? Xa máis aló é da traxedia que supón a todos os niveis, é un atentado contra a supervivencia do ecosistema. Sí. Porque os reptís aí no monte non teñen escapatoria nenhuma. Non, son animais que se desplazan moi pouco e que non teñen altas capacidades como poden ter as aves ou os grandes mamíferos, os lobos ou os xabarís, raposa e demais. Entón, claro, están condenados na medida do posible a... É que cando vemos os incendios, imaxes tan duras como as que estamos vendo de Portugal, evidentemente, sempre se acordamos primeiro da xente e despois do paisaxe, da biodiversidade, pero os animais, son moitos e moitos animais os que quedan aí atrapados e que moren, por desgracia. Pero vamos falar de serpes, que é o que temos aquí en Riba. É tanto que temos. Eu estou serpes poñendo e hai un misterio tamén por aí. Como un misterio? Hai algo que non se sabe? De entrada teño un misterio. Como alguén se converte en herpetólogo? Porque sodes 10 en Galicia. 10, máis ou menos. Somos poucos, vamos a Pero un deixar aí. herpetólogo é un biólogo que se fai herpetólogo? Sí, o que se soe facer é estudiar ciencias biolóxicas e despois especializaste en herpetoloxía, no estudo dos anfibios e do... E por que os reptís foron o que máis che chamou a atención? Porque é verdade que en lugares como Galicia, con tanta diversidade mariña, hai moitos biólogos que se especializan precisamente, pois non, como que chama máis a atención, pero o das cobras e o das víboras e todo isto? Pois, por aí, por onde ti vas, eu cando era pequeno, a miña paixón era a bioloxía, e dentro da bioloxía, a bioloxía mariña. Anda, mira. Pero foi ao chegar á universidade onde coñecín a un profesor, chamase Pedro Galán, que é o maior herpetólogo que temos aquí en Galicia, o máis reconocido, e gracias a él, pois, picoume esa curiosidade e dedico o meu tempo libre ao estudio destes animais. Das serpes. Bueno, antes de nada, que aquí temos falado que anda aí moitas veces das serpes que hai en Galicia, das culebras, das víboras e tal, e non nos poñamos moito de acordo, moitas veces, na pregunta clave. En Galicia hai algunha culebra, algunha víbora, algunha velenosa de verdade que te poida matar, sí ou non? Pois mira, temos... Pois mira, pois mira. É que galego. Que fácil era dicir no. E a xente está tranquila. Pero non pasa nada. Non pasa nada. Pero non debemos estar tan tranquilos, non o sei, a ver que nos dio herpetólogo. A ver, hai 9 especies de serpes e víboras, vale? En Galicia. 2 son venenosas, que son a víbora de Seoane, esta que temos aquí, a víbora cantábrica. Esa que está aí, que é máis grande, esa é a famosa víbora de Seoane. Esta mesma, vale? Esa é venenosa. A víbora fuciñuda. Esa está moi retirada na parte sur da comunidade de Galicia. E a de Seoane por todo? A de Seoane podemos atopar prácticamente por todo o territorio. Que é a túa favorita, de feito? Sí, eu son moi fan das víboras. Fixade, você, Galicia, terceira comunidade autónoma con máis casos de mordedura de serpe. Pero claro, ao dicir velenosa, que queres dicir con dicir velenosa? As serpes velenosas teñen glándulas de veneno, vale? E teñen un aparato inoculador de veneno. É dicir, son capaces de morder, de trabarte e inocular o veneno. Pero o veneno non ten por que ser mortal. Non, o veneno non é mortal. Ou depende do peso e demais? Depende máis ben da reacción que teña... Porque isto pasa moito tamén con cas medusas e todo iso. Home, claro, que eu estou barrendo para casa. Quero dicir, dependerá directamente da relación entre o peso da vítima e a cantidade de veleno, non? Depende deso de que ti dis, tamén de como reacciona o teu corpo o veleno do animal. O nivel de sensibilidade. A xente que é máis sensible, por exemplo, unha picadura dunha abella, seguro que coñecemos a alguén que é sensible a ese tipo de... Eso está jodido. Eso é complicado. Claro, que non podemos así, estamos... A ver, é complicado, vale? O que pode suceder é que o teu corpo reaccione mal e teñas que ir ao hospital de forma moi urxente, vale? Non soe pasar eso. O que soe pasar é o animal trábate e empezache a hinchar a zona... Estamos falando, por exemplo, ahora da de Seoane. Sí. Está por toda Galicia. Trábache, vale, e podeche inocular ou non veneno. Ah, sí? O sea, pode trabar e non inocular? Sí, porque para elas o veneno é algo moi custoso a nivel enerxético, vale? E non son parvas. E os animais o van utilizar no caso dun perigo moi forte, vale? Entón, poden trabarche e non inocularche veneno. Se che traban e inoculan veneno, ti xa vas a empezar a notar os efectos, vale? Vaise che hinchar a zona, vaise che quentar,
Podes ter algún tipo de necrosis ou como un hematoma, vale? Como se nos damos hai que ir correndo ao hospital. Vai rápido o proceso, non? Sí, o primeiro, o sea, o que tens que facer é estar tranquilo, vale? E ir ao hospital. E ali... Porque isto que vimos en tantas pelis, esto de que vimos en tantas pelis de chuchar no lugar da picada, eso nada, ¿no? Porque isto sí que está como moi interiorizado, vese no cine, e o primeiro que dice, hai que chuchar aí. Eso deixámolo para o cine, vale? O que temos que facer é estar tranquilos e ir para o hospital. E unha vez ali, os médicos xa che van a evaluar e va a estar en observación non creo que máis de 24 horas e despois xa, pois... Pero en Galicia morreu alguén algunha vez por unha picada de víbora de semana? Sepas ti? Que eu saiba, non. Pois ese é a mensaxe que temos que traer. Bueno, pero por exemplo... Iso é o que queremos escoitar. As mascotas. Nunca morreu ninguén que sepamos, non? Se pode haber casos. Podería haber. Sí, non, seguramente. Seguramente haxa. Pero, por exemplo, un can, un gato, unha mascota que teñamos, estamos paseando con elas polo monte, por exemplo, o ser máis pequerrechiños sí poderían ser aí hai que ter picadas mortais, non sei. Aí hai que ter máis cuidado, porque claro, son animais máis pequenos, vale? Eles non controlan o seu estado. O can pois, vai estar excitado, ou o gato, ou que sexa. Vale, e ademais soen traballes en zonas sensibles como a boca ou o fociño. Teñen mala idea, Bueno, pero Non, se sinten non amenazadas. teñen mala claro, idea, é por o sea, defensa, non? claro, é por defensa. Sí, pero Ao ti estás final- camiñando, estás a piques de pisala, por exemplo, non é que a queiras atacar, é Pero que... ti pos unha... Vamos a ver, vamos a ser prácticos. Ti pos aquí unha víbora de sebana aquí destes aquí. Sí. Que, Aquí. por certo, Encima da mesa. deixame aclarar, estas non están vivas, vale? No, se non íamos estarnos No, aquí pero tan o público tranquilos. estaba un pouco Son nervioso. para estudio, pastia. Tú pola aquí, quieta. E nós estamos aquí os 4 quietos. Os 4 quietos, mirando para ela. Non vai facer nada a nós, non? Vai escapar, seguramente. Está. Quedo máis tranquilo, tamén. De todos os xeitos, hai xente que as quere ter como a mascota. E hai que decir tamén que isto, pois, non se pode facer. De feito, houve un caso este verán, en agosto, Seprona chegou a deter unha persoa porque tiña unha víbora que neste caso viña de Sudamérica, lle picou, acudiu ao hospital, atenderno evidentemente, creo que tiveron incluso que darlle como 20 doses do antídoto da víbora que temos aquí, ata que non chegaba o antídoto da víbora foránea, e despois, evidentemente, pois, lle puxeron a correspondente multa porque non se pode ter isto como unha mascota, non? Non. Estes animais son animais, en certa medida, que supoñen un perigo para a túa saúde, vale? Se o ti tes na casa animais, pois, eso, tropicais, ou cantidad de veleno, a súa perigosidade pode aumentar, vale? E ninguén de nós estamos libres de que hai algún accidente, algún descuido, bueno, o animal trábate, e aí sí que tes un problema Porque moi pode haber serio. xente que teña serpes velenosas e lle quite as glándulas do veleno. No. Eso pasa, non? Non, porque ao final matas o animal. As glándulas están preto a boca e a cirurxía é Estamos imposible. falando de cobras, de víboras velenosas que nos dan así un poquinho de repelús, pero tamén estamos vendo ao mesmo tempo esas fotografías que comparte Ismael a través das súas redes sociais. Bonitas, E entendemos pois esa fascinación, non? Porque son animais realmente sorprendentes, espectaculares, non? Con esas faccións así tan reptilianas. Falando de faccións, antes dixemos, se queremos cumprir para a tranquilidade da xente, como podemos distinguir físicamente a unha víbora, que estaría dentro das especies velenosas que temos aquí en Galicia, dunha cóbrega, porque hai unha serie de características físicas que se ve claramente a diferencia, non? A ver, hai que ser un pouco valiente tamén para pues entón- levar a cabo, vale? O que hai que facer é Saímos marchar. fatal. Tú ves, tens que marchar, que vas a A andar ver, mirando ali xe. para identificalas... Pero por si acaso, por si No, e hai acaso. moita xente que sacrifica mellor a cóbregas que non teñen culpa ninguna, que nos vai vir ben para os nosos cultivos. Hai que ter cuidado con eso, Claro. porque son animais que están protegidos e podes levar unha multa. Entón, non hai que matar estes animais, vale? Son animais necesarios no ecosistema. Nada de palos, nada de sachos, deixalos tranquilos, vale? Como diferenciar unha víbora, como a que temos aquí, Sí. dunha cóbrega, como a que temos aquí? Son dous exemplares que están ao lado, non? Sí. Eses dous. Pero párate aí antes un pouco, párate un pouco aí. Vamos ao tema que dixe xente. Claro, entendo perfectamente que hai que ter cuidado, o sea, respetar, porque son animales que... sí. Pero se che mete na casa... Vale, Porque a mí meteuseme na casa unha este bravo. non hai problema. Como a sacar da casa? Vale, para Que sacala les da mando un casa... WhatsApp. Claro. Para sacala da casa, No baño, metida, vale, pois... Unha non pasa chamaronlle nada. culebra ou serpe de escaleira, non sei que. Sí, Sí, estábamos escaleras. falando antes dela, que ten no lombo, parece vale, ser pero como... como tiña que ter actuado? Vale. Xa tarde, non? Para Non dixe nada. Dixe, como tiña que ter actuado? O que temos que facer é o primeiro chamar o 112, senón Ostras, pero senón dúas da non mañá. Bueno, No baño, ali, para iso sí. están, sí, Jo, non meu pasa chamo, nada. vamos. Chamos o 112 E e si marcha dali? dixe
é outra opción que poden marchar. E para onde? Pode Xa non fuxir durme nunca máis, fuxir está para debaixo da fora. cama. Eso xa depende de cada... Terán que de onde revisar, ir. non? A vivenda, efectivamente, para ver o exemplar que é, Sí, se é perigoso. o 112 que hai que Primeiro chamar. chamar ao 112, ti pecha a habitación para que este o animal aí tranquilo, vale? Non facerlle nada. Se o queremos facer nós, todos temos na casa un cubo de plástico, un recipiente, vale? E o que podemos facer é tumbalo nunha zona, nunha parede da habitación e co palo dunha escoba, co palo dunha fregona, vale? Ir levando o animal, pouco a pouco, vale? Sí, tú ben, falas. Hacia o cubo. Pero sabes como facía? Facía... Por que bufaba? É unha estrategia que teñen elas para asustar Pois funcionou, o depredador. Funcionou, sí. É disuasorio, Chamou non? a atención Claro. que fixera... Como que... De que vas? Hinchan o corpo e ao exhalar o aire emiten ese... Pero iso demostra que se sinten en perigo elas, non? E están intentando disuadir en plan, non te chegues, que imos ter problemas, claro. Hai moita xente que lle pasa isto, non só a Roberto este verán na casa, senón a Marinieves, que nos envía un vídeo para ver se podemos axudar e decir se é velenosa ou non esa serpe que ten na casa. Estamos la vendo aí. É grande, parece, polo menos, non? Non parece pequena, non? Todo iso é unha serpe. Sí, sí. Madre. Será unha bastarda destas que falábamos de tanto... Pois pode ser, se para un pouco quieto o móvil... Bueno, que, claro, ten Claro, gallo pulso, pero complicado, tamén por os complicado. nervios de Marinieves, eh? Pois sí, parece unha cobra, vamos. Sí, é unha cobra bastarda. É un macho de cobra. Se vos fixades na cabeza, eso que está saindo por aí Sí. polo lado aquí, Sí, ahora é de ben. cor verde, vale? Aí a temos. Os machos teñen esa característica, teñen a cabeza e o pescozo de cor Eu creo verde. que Marinieves dalle igual se é macho ou femio. Que ten que saber Marinieves se pica ou non pica. É velenosa. Entrache no baño, vai tú co cubito, co palito da escoba ali. Bueno, pois para eso está o Que 112. che dice, ponse de pé e onde vas? Para eso está o 112. Que ademais temos que este chamar, exemplar o- sí que é velenoso, non? Tamén. Sí, co cobregón hai que ter... non hai que... O sea, non é un animal como as víboras que teñen un aparato máis sofisticado a hora de inocular o veneno. O cobregón ten uns colmillos para inoculalo, pero na parte traseira da mandíbula, vale? E teríanos que masticar, basicamente, para poder inocular A o cunha veneno. trabada directamente non Non van, chegan non. a eses dentes que son os inoculadores do veleno. Eso mismo. Pero ainda así, 2 metros de cobre como para ter, chamar o 112 e a todos. E que lle decimos a Marinieves? Que chama o 112? Sí. Sí, claro. Vale. A ver, eu por lo que estou Real vendo Madrid. polo que estou vendo no vídeo está fora da casa, o sea que non ten problema. Bueno, pero é normal. Eu ter eso nas inmediacións da casa tampouco me daría moita tranquilidade, non? Pois debería de darcha, porque Por ao qué? final, porque estes animais ao final, mira, o que vedes aquí A ver. é parte Ai. das presas que las comen. Entendía de traer ratos tamén. Ai, claro. Meus que pobres, faltaba meus por pobres. ver que non vira o rato. A min xa me estrenaba bastante que non fixeras mención ao rato, Raquel. Dende este ángulo non se vía, é un ratiño. Claro, Son musarañas, vale? Ai, musarañas, que son así de pequerrechas. Son pequeñas, sí, sí. pero fixo ben entre elas, porque así concienciamos o necesarias que poden ser Claro, de las próximas na casa. as serpes e as víboras, ao final, depredan sobre estes animais e contrólanos. Se non houvese serpes, nin víboras, nin outro tipo de animais, isto causaría unha explosión demográfica e teríamos serios problemas, sí, está como ca peste, ca ratas Claro. ou con... Sí, claro, non, si está todo pensado, Claro, claro. ao final A neste- son naturaleza animais- xa pensou por nós. Sí, é moi Claro, sabia. xa está. Sí, sí. E interrumpinte antes, estaba explicando a diferencia entre ver unha víbora de Sebane, por exemplo, ou unha cóbrega normal. Vale. Hai tres características, vale? A primeira é que as cóbregas son ter o corpo máis esvelto, máis estilizado, vale? Máis longo. As víboras son máis rechonchas, vale? Son máis gordechas e teñen entre uns 40 e 50 centímetros de E a que estamos a ver agora mesmo. Vale, esa mismo. Vale. Logo, as víboras teñen a pupila vertical como se foran os gatos, Hai que vale? fijarse na pupila. Nocturna, digamos. ¿no? Eso mismo. O que pasa é que, claro, aí ten razón Robert, Vale. non te Hai que achegas sacar o tanto metro, medila... como para mirar Non os fai falta. ollos. Se este animal estivese vivo, ti veríalo directamente desde aquí, verías a pupila, vale? Así? Sí. Verías a sempre vista. E ten a pupila vertical. Vertical. Como os gatos. Mentres que as cobras teñena redonda. Pero por que vale? habitan sair pola noite? No. É unha característica... Home, poden ter actividade nocturna, supoño, non o sei, pero é unha característica que teñen elas, vale? E a característica máis definitoria é as escamas que teñen na cabeza, vale? Na parte de atrás da cabeza.
Nunha das imaxes que aparecían por aí, vese perfectamente cando a víbora ten moitas escamas e moi pequenas, vale? Sen embargo, as cobras teñen poucas escamas e moi grandes, vale? Seríamos capaces de contalas, vale? É que despois non nos vamos a acordar cando esteñas Sí, diante sí, eu estou tomando nota de todo. Que dixo aquel home, como era? E o da cabeza tamén, non? Sí, a mí meu pai sempre me decía, fíxate si ten a cabeza triangular. Si ten a cabeza triangular, non me dixo chamo 112. Eso podenos levar a erro. Vale, sí, porque as cóbregas tamén aplanan a cabeza para tratar de imitar ese comportamento. Que listo. Ai, claro, para contratar outros depredadores. Son 4 que van de 8. Sí, sí, sí. Ahora, son ben bonitas, as fotos que estamos vendo, a verdade que é un animal precioso, magnífico. E por lo que comentabas ti, ademais, uns grandísimos aliados dos agricultores. Sí. Ao final, estes animais viven nas nosas hortas, nos nosos campos, vale? Están adaptados a esos ambientes. O que fan é axudarnos a controlar estas pragas como os topiños ou os ratos ou musgaños e demais que poden danar as nosas colleitas, vale? E tamén, a súa vez, son depredadas por outros animais como as aves rapaces ou mamíferos como os xabarís ou os zorros e demais, vale? Entón, hai que tratar de conservalas, vale? Porque son un medio da cadena indispensable e que debemos concienciarnos de que é un animal, nada máis, vale? Sí, señor. Moitísimas grazas. A vos. Por axudarnos aquí hoxe no Quen Anda Aí, polo teu labor tamén, que faz roteiros con rapaces, para ensinarlle aos rapaces que bichería temos en Galicia, saber se é boa, se é mala e para que serve, e creo que nos fai moita falta, tanto os rapaces como os adultos. Pois sí. Moitas gracias.